Boas estresadas, somos Entidade Alberto e voltamos unha vez máis coa nosa sección Non se estresen. Hoxe, como xa empezamos a traballar a educación afectivo sexual e as parellas, vámonos a marcar unha estrella dan. E vamos a falar das fases do amor en parellas, que saibades que o amor ten 4 fases. A primeira é a atracción, que xurde, ou antes de empezar a relación, ou nos primeiros momentos, nas primeiras citas. Si, si, é esa parte da relación na que estamos pensando todo o día en quedar con esa persona e non paramos de guasapearnos. Segunda fase, que é a fase do enamoramento ou lua de mel. Aquí é cando aparecen todos os mitos do amor romántico. Por qué? Porque pensamos que a persona que estamos é perfecta, incluso cando vai ao baño tira rosas. Esta fase durante 3 e 4 anos, e o que María Esclape denomina tolemia transitoria. Por qué? Porque o noso corpo está nun estado de activación e caos constante. Sabedes cando din que sentimos mariposas no estómago? É porque temos un estrés positivo. Que pasa? Eso no mola. Se tuviéramos para sempre, enfermaríamos fácilmente. A terceira fase é a do desencantamento. Ou como lle chama unha amiga de María Esclape, la maldición de los 3 años. Por qué? Porque cando empezamos a ver as imperfeccións e os defectos da persona ca que estamos, e empezan as primeiras solicitudes de cambio. Nota mental: non están pedindo que cambiemos a nosa identidade, sino en certos comportamentos que a outra persoa non lle sentan ben. E cando empezamos a ter que dialogar máis para chegar a consensos e que as dúas personas non nos fagamos daño. Esta fase é crucial para saber se a parella vai a seguir ou non, porque é cando se dá o acoplamento. Que quere decir eso? Que é cando nos vamos facendo eses cambios personais internos e nos vamos adaptando aos cambios e suxerencias que nos pide a nosa parella. Pero recordad unha cousa: estar en parella require esforzos, non sacrificios. Eso é moi importante. A cuarta e a última fase é a fase de madurez. Por que digo a fase de madurez? Porque é cando a parella xa pasa a ter unha relación máis tranquila e estable, e é cando se toman as decisións máis importantes da súa vida como parella. Como cales? Como se queren ter crianzas, se van a vivir no piso nunha casa, a que se queren dedicar no futuro, etc. En esta fase, cando pasas do enamoramento a un amor estable. Por que vos lo digo así? Porque hai un mito, unha crenza que está moi establecida, de que todas as relacións teñen que estar sempre igual. E agora xa sabedes, con estas 4 fases, de que todas as relacións evolucionan e pasan por diferentes estadios hasta chegar a unha madurez plena. Espero que vos gustase moito este vídeo e que aprenderades moito. Se tedes algunha dúbida, xa sabedes, deixade abaixo nos comentarios.